Oito son os nomes propios que lle dan forma ao cartel do Dial al Sol. O evento musical volve parar en Cambados, de novo co patrocinio do Concello. Pro goberno local, a cita ten unha gran repercusión na economía local pola cantidade de xente que move. Vai axudar a seguir dinamizando pois a nosa economía local, o sector da hostelería e do comercio, que bueno, que saben que sempre contan ca colaboración, que están sempre na mente do goberno municipal, para que, grazas a estes eventos, podemos tamén contribuir a que eles pois teñan tamén éxito nas súas actividades. Carlos Baute e Efecto Pasillo son os pratos fortes desta xira que só ten dúas paradas en Galicia, en Lugo e a de Cambados este vindeiro domingo. Na organización salientan a variedade e calidade dos artistas que participan. É unha combinación de artistas xa consagrados, como son o venezolano Carlos Baute, o Efecto Pasillo, que presentan un novo disco, e tamén pois, con xóvenes promesas do panorama musical español, como é De Paul, está tamén a cantautora vasca Paula Mateus, o andaluz Moisés Losada, dos xóvenes promesas. Está tamén a colombiana Susana Cala, que é irmán dun dos componentes do grupo musical Morat. Dende o Concello entenden que esta proposta complementa a programación musical do Albariño no Camiño e da propia Festa do Albariño. Por certo, dous concertos desta última cita viron hoxe incrementada a súa capacidade de público. Tanto para Morat como para Beni Júnior acaban de poñerse á venda 400 entradas máis, unha decisión que o Concello xa agardaba tomar. Agora decidimos ampliar pois case que ata 4.000, o sea, son 400 entradas máis, 3.950, en principio por aí. Esa é a nosa idea, ter marxen tamén, estar sobrados en canto a foro para así ir sempre máis sobre seguro, non? Porque obviamente a seguridade pois é unha prioridade para nós nos concertos. Por certo que o Concello está a traballar noutro concerto para este verán, polo de agora só se sabe que se trata dun artista de renove internacional que, se todo vai ben, desvelarase en breve.